Pois, Margarita, viche que maneira de presentarte, dixen eu, que podo contar dela, que naceu en Valladolid, que dende pequena escoitou a música, que foi mestra, que aprendeu. Nada, mellor soltolle unha regueiza, que mellor maneira de vir, verdade, Margarita? Claro, eu toco contigo. Pois eu, por min, perfecto. Mira, ia empezar preguntándoche como chegaches de Valladolid a Galicia, pero eu penso que é mellor que te presentes tocando as castañolas, paréceche? Pois vin primeiro de Valladolid a Madrid e despois de Madrid caseime e vin a Galicia e teño 4 fillos galegos e vivo aquí dende 60 e tantos anos. E a Margarita, claro, agora tes 86 aniños. 86. 86? Non son tantos. No. Non son tantos, Son moitísimos, pero bueno. Claro, e fai pouco, Echo que hai. deches moito, deu moito que falar vostede porque se fixo moi famosa porque saiu nun concurso aquí desta casa tocando as castañolas. Sí, no, tocou varias veces, sí. Claro. Por aí, no estranxeiro tamén. Claro. En Alemania, en Polonia. Vostede percorreu media Europa tocando as castañolas. Que impresionante. Podría tocalas? Sí, por favor. claro. A ver, é que vexo encima que ten varias. Vexo que ten aquí estas Tengo soltas. varias, A ver, estas que ten aquí cada una soltiñas. tiene unos timbres diferentes, mira. Claro, a ver, explíquenos. Estas pequeniñas son máis para música máis barroca, máis... Ai, sí. Sí, claro. A ver, a He ver. tocado cosas de... estas no son. Ai, bueno. Se non o Las sabe vostede, eu pequeniñas tampouco vou son saber, estas. As pequeniñas son estas que son... Ten un son estupendo, precioso. A verás. A ver, a ver. Imos logo, coa música. A ver. A ver. No, pero con esa música no. Esa música son otras. Para esa música son outras, para esta música calqueres, ningunha, mellor. No, ninguna. Ninguna, É pois ora- solo para que escoitéis os timbres. Ímola escoitar logo, veña. Cando queira. Con esa música despois teño Ai, vale. outras. A ver. Mira, esta está moi bien. Aí va. Podes cantar? Sí. É unha xota, non? Sí. O que queiras. Delle logo, vai dando. Silva verde non me prendas, mira que non me aseguras, mira que levo rompido, e outras cadenas máis duras, e outras cadenas máis duras, ai, a la, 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 la. E ti telo non mo queres dar, e despois de bella e alo de salar, alo de salar, alo de salar, e ti telo non mo queres dar. Oi, que maravilla, pero... Podemos facer unha xira por Galicia. Pero, Margarita, pero imos ir tille por aí adiante de xira. Sí, claro. Eu por min sen problema ningún. Para mí un chico tan guapo. Hoxe é o día dos piropos. A estas alturas da miña vida, un chico tan guapo. Hoxe no Tarde Piaches é o día dos piropos. Moitas gracias, Margarita. Pero, a ver, a mí gustaríame que nos contase un pouco como chegan as castañolas á súa vida. Ai, dende pequeniña, porque a miña irmá foi en Valladolid, iba a aprender a bailar as sevillanas. Ai, sí. Sí, porque a miña irmá era moito maior que eu. Entón, eu iba con ela e eu escoitaba e despois soy autodidacta, porque todo o fixen con... Aprendeu vostede pola súa propia conta? Por a miña conta. Eu non fun a ninguén que me dixera que tiña que facer riar, pitar, riar, pitar. Que curioso. Pero, como chega vostede de empezar eso, de forma autodidacta, a profesionalizalo tanto? Pois, porque gustábame moito a música. Entón, tocaba acompañando cualquier tipo de música. Dame igual. Clásica, moderna, antigua, o que sexa. Entón, con isto, pues, empecé a traballar con un director portugués, Xosé Ferreira Lobo, que con él toquei en Portugal de norte a sur, foi con él a Polonia, a Eslovaquia,
a Francia, moitísimo. Curioso. E que teñen para vostede as castañolas que non tiñan outro instrumento daquela? Pues non sé, para mí foi una cosa completamente como natural, como si hubiera nacido con las castañolas puestas. Poderíamos decir que foron as castañolas as que escolleron a vostede? Pois, coido que sí, porque eu non fun a ningún sitio, ninguén ensinoume, ni nada. E por iso tampouco eu fago clase para ninguén, porque toco o que escoito e o que me gusta. Claro. A min gustaría, por favor, que nos explicase un pouco as diferentes castañolas que trouxo aquí, porque ten aquí un estoxo moi bonitín e vexo que ten varias. A ver, explíquenos. Sí, depende o que toco, mira. A ver. A máis especial son estas pequeniñas que son de marfil, que ten un son especial. Pero como chegaron a vostede? Chegaron porque eran de unha tía de meu home. Entón, ela, cando viu que eu tocaba castañolas máis grandes, pois tiña estas que non sei que serán, porque son unha antigüedad total, fíjate, e son de marfil, e teñen un sonido moi especial, verás. A ver, podémolas escoitar? Sí, podemos escoitar. A ver. Son moi diferentes. Eu penso que é a primeira vez que se vai escoitar, para notar de piaches, dende logo, unhas castañolas de marfil. A ver, mira. A ver, espera que hai que colocarlas ben, porque si non están bien sujetas. Pero chama a atención que son realmente fermosas, eh? Son fermosas e ten un son precioso, mira. Ai. Que son máis agudo, máis bonito, como acompaña, que son máis doce. Cuanto máis pequeniño, máis agudo. E cuanto máis grande, máis grave. Imagino que tamén, sobre todo nas que son de madeira, o tipo de madeira influirá. Sí, claro, influye a madeira, o el granadillo, o el ébano, o... Claro, a peza que nos vai tocar despois, con que castañola serían? Voy a tosar, non sei, o mellor estas que son de cerezo, non sei. Vamos a ver. Ten que ponerse na man dereita a máis aguda. En a esquerda? E podemos escoitar entonces agora esa canción? Sí, con claro. Esas? Sí, pois cando as coloque, a ver que lle dou paso. A ver se escoito ben. Se non, non pasa nada. Pero que hai que oír moitas veces, A ver. Que auténtica pasada. A ver. Estamos? Sí, casi. A ver. Todo ten su tempo. A ver. Pois, espera un segundín que vamos darlle paso a música. A ver. E suban máis, por favor.
Margarita, eu voume poñer ao seu lado, por favor, porque Sí, ai, que bien. eu o que teño que facer é darlle un abrazo primeiro de Ay, todo. encantada. Qué gusto. Un abrazo de un chico tan Porque, guapo y que canta tan bien. Oh, qué Porque bien. é realmente impresionante, emocionante ver ese brillo que lle nace dos ollos cada vez que ten as castañolas nas súas ¿Verdad? mans. Sí, de para verdade. mí es una satisfacción. Estoy fatal porque, mira, llevo unos días con unos dolores de espalda rarísimos Normal, que porque- ni con calmantes me pasan. Pero eso é porque a espalda xa ten Pero 86 en cuanto anos. a esto, Claro. esto, Iso todo. quita as dores todas. Pero é normal porque a espalda ten xa 86 anos. Se tivera Claro. 30 non doería, é así. Sinal, pois, Margarita, de verdade, moitísimas grazas por estar hoxe con nós no Tarde Piaches. Espero xa con moitas ganas de que veña outro día para estar máis tempo con yo vostede estoy e de ir de encantada. concerto, que temos que pechar a xira agora por toda Galicia. Ai. En Tui xa nos van chamar agora dentro de pouco. Temos que facer Aí. unha turné. Podemos... Claro. Ti cantas, eu toco... Perfecto. E imos a medios. E a xente disfruta de maravilla. Porque de mis mejores éxitos, porque feito de todo, coros de ópera, de zarzuela, de oratorios, la novena de Beethoven, moitísimas cosas. Pero con as castañuelas a xente es que flipa.